Ola, bo día. Benvidas e benvidos a esta visita en liña á Cidade da Cultura. Eu son Paula e vou vos achegar esta exposición que temos aquí agora mesmo, que se titula As miradas de Isaac, unha exposición que celebra o centenario de Isaac Díaz Pardo, e vai ser a última visita que fagamos en liña desta mostra. Estivemos facendo visitas para escolares, para outros públicos, e a verdade é que nos está traendo moitas satisfaccións este novo formato, unha maneira de achegar a arte ás vosas casas, pero tamén comentarvos que podedes visitar esta exposición presencialmente até o 30 de maio. Ampliaron a mostra para que teñades oportunidade de vir a vela e está aberta de 10 a 8 todos os días excepto os luns. Entón, vou empezar xa un pouco a falar de Isaac, a facer un percorrido pola súa vida, pola súa obra. E nada, comentarvos que vamos a introducir algúns vídeos dentro da visita que son fragmentos dunha videocreación elaborada pola neta de Isaac Díaz Pardo, Cecilia Díaz Beth, que, co seu permiso, os imos fragmentar e vai nos axudar para ilustrar un pouco a esta figura, para que escoitedes a súa voz e esas entrevistas que lle fixeron ao longo da súa vida e que a verdade é que ninguén se explica mellor ca el mesmo. Isaac Díaz Pardo é unha figura bastante achegada a nós, porque morreu hai tan só 9 anos. De feito, moita xente que ven aquí ás visitas presenciais coñecérono personalmente e, ademais, era unha persoa que vivía aquí en Santiago de Compostela moi cercana e que era moi popular tamén. Só ese decir del que era un Leonardo da Vinci, isto é algo que se utiliza últimamente para moitas cousas, pero realmente del sí se pode decir que era un Leonardo da Vinci porque se adicou un pouco a todo e a verdade é que todo fixo ben. Vamos falar un pouco da súa escrita, imos falar da industria, imos falar da súa pintura, do debuxo, etc. O sea que realmente é un personaxe casi inabarcable, que ten moitísimas facetas e é un pouco que imos ir debullando ao longo desta visita. Para coñecer ben a Isaac, temos que coñecer primeiro a figura do seu pai, Camilo Díaz Baliño. Camilo Díaz Baliño, ademais de ser o seu pai biolóxico, vai ser o seu pai ideolóxico e o seu pai artístico. Vai influenciar moitísimo a todos os niveis. O pai de Isaac, Camilo, era de Ferrol, pero trasladas aquí a Compostela no ano 1920, xusto no ano no que nace Isaac. E trasladas aquí para traballar para un empresario que era Isaac Fraga, propietario de Cines Fraga, propietario tamén de compañías de teatro. Entón, contrata a Camilo como director artístico da súa empresa. Daquela, instalas aquí en Compostela, monta o taller que estades vendo agora nas vosas pantallas, que é o taller da Casa da Tumbona, e aí nun primer momento traballa facendo escenografías para este empresario, Isaac Fraga, que, por certo, vai poñer o nome a Isaac, ao seu fillo, por Isaac Fraga, así que un pouco vai ter ese sentido. E aí vaise criar Isaac. Isaac nace aquí en Compostela e xa de moi pequeno vai estar aí man a man co pai. De feito, el non recorda cando colleu un pincel por primeira vez, porque o pai dicíalle: Isaac, píntame por aquí, Isaac, píntame por alá. Así que Isaac vai estar sempre nese ambiente, xa dende moi pequeniño. Nesa fotografía que vos mostraba antes, de feito, vese a Camilo ao fondo, á esquerda, e no colo está Isaac, que aí debe ter uns 2, 3 anos, e a que está á dereita do pai é a súa irmá, Chita. Ademais, nese taller vaise forxar de algunha maneira a teoría nacionalista galega. Vai ser moito máis que un lugar de encontro artístico, tamén vai ser un lugar de encontro político e de encontro ideolóxico. Por aí vai pasar xente como Castelao, Vicente Risco, Otero Pedrallo, vai ser un lugar no que acontecen moitas cousas e vai estar da man, ou vai nacer o Partido Galeguista da man un pouco de todos eses persoeiros que vos nomeaba no ano 1931, do cal Camilo tamén vai formar parte, vai ser parte importante dese Partido Galeguista. E pensade que nese momento un dos obxectivos do Partido Galeguista nese momento da República era conseguir o Estatuto da Autonomía. O Estatuto de Autonomía que pretendía ter unha serie de melloras para Galicia, que se recoñecese Galiza tanto a súa identidade como a súa lingua, unha serie tamén de melloras económicas, e para conseguir ese estatuto vaise organizar un referéndum no ano 36 e para conseguir que saia que sí nese referéndum, vai haber un montón de cartaces que fan toda esta xente que vos nomeei antes, coa que van empapelar Galiza a prol dese estatuto. Deses cartaces temos aquí unha mostra, este primeiro que foi feito polo propio Camilo. Camilo tiña unha estética modernista,
vai representar aí a matria galega, a través desa muller, personificación do país. Vemos as 7 cruces que representan as 7 antigas provincias e vemos que esa muller leva unha estrela na fronte, é un símbolo da liberdade. Ao mesmo tempo, leva outro símbolo na man, que é unha roda, que simboliza a industria e o progreso. Así que esta era un pouco a imaxe que eles querían ver en Galiza, un pouco a Galiza que eles buscaban a través dese estatuto, dese referéndum. Non vai ser o único que fai cartaces para o estatuto, tamén están os moi populares cartaces de Castelao ou os propios cartaces que fai Isaac Díaz Pardo, sendo moi novo, porque Isaac tiña nese momento 16 anos, pero, como digo, xa estaba traballando no taller do pai e vai facer as súas propias creacións artísticas a prol do estatuto. Fixadevos neste, que ten aí a estrela, el considerábase comunista, despois falarávos un pouco el mesmo, ou poñereivos un vídeo no que vos fala el, e vemos que aparece a firma de Xalo. Xalo era o pseudónimo que el utilizaba na maioría dos casos, porque, como vos dicía, era un rapaz moi novo e seguramente o pai, por protexelo, non lle permitía firmar co seu nome e apelido, aínda que sí que hai o único que se conserva, que está firmado por el, sería este, que pon Isaac Díaz e que outra vez nos remite a esa estrela comunista. Pero toda esta historia dos cartaces vai vola contar el no seguinte vídeo, así aproveitades un pouco para escoitalo e para coñecer esta historia de primeira man. Me recordo de traballar toda a vida, pegarlle no taller as cintas aos telos de meu pai, e xa, píntame por aquí, eu a pintar por ali, xa, tírame estas líneas aquí. Eu fixen os carteles de autonomía todos, non fixo meu pai, co que fixo el directamente, pero todos os demás, incluso os que firma Castelao, os fago eu. Este foi o único que me deixou meu pai firmar, porque era o dos progresistas, non? Eu era moito máis progresista que meu pai, porque para mí os galeguistas éramos reaccionarios. Bueno, claro, había unha diferencia ideolóxica entre meu pai, galeguista, e eu, 16 anos, comunista, que queríamos cambiar o mundo, e o mundo non se pode cambiar tan facilmente. Sabedes que el contaba esta historia dos cartaces e decía que el se consideraba máis comunista, que lle chamaba reaccionarios a tanto o pai como a Castelao, e estas ideas revolucionarias van a levar a facer unha trasnada que vos vai contar el a continuación. Antes se facían pasquines que se repartían, que escribíamos animaladas. Os imprimía Ángel Casal, e Casal ao mesmo tempo era alcalde. Esos pasquís había que levar un ao Concello para que os sellaran e que autorizaran repartilos. Pero como decíamos tantas animaladas nos pasquíns, non os levábamos a sellar ao Concello. E aquel día reunidos ali, eu con meu pai, sempre estaba con meu pai, pois Casal chamoume a atención. Xa sei que estades repartindo pasquís sin pasalos polo Concello. El era o que os imprimía, pois sabía moi ben. Entón, non se me ocurriu outra cosa que dicir, bueno, é que vos sodes unhos reaccionarios. Castelao dixo, mira o rapaz. E meu pai me botou a patadas, claro, dali. Esta cousa. Bueno, logo despois me dieron unha lección. Castelao morre no exilio, a Casal e a meu pai pasean. En fin, me dieron unha lección da prudencia que hai que ter na vida, porque, claro, a xente nova, pois, queremos cambiar o mundo de calquer maneira, queremos barrer con todo. Resulta que eu seguín vivo, en cambio os demais desapareceron, non? Pagaron cabida. Comeza nese fragmento contando esa falcatruada que vos decía e acaba contando unha traxedia, que é a traxedia que o marcaría de por vida. Tras o golpe de Estado militar do 17 de xullo de 1936, todos eses proxectos revolucionarios dos que falábamos, ese estatuto de autonomía vai se ver truncado e vai pasar factura a todos os personaxes, toda esa xente da que falamos antes. En concreto, o caso de Isaac vai ser moi duro, el vai nos seguir contando esta historia, como viven en primeira persoa esa morte, ese asasinato do pai. Escoitadio.
estalla a guerra, eu tuve que non se sabía nun principio, non sabía que iba a pasar. Veu o meu pai con os guardias civiles ali a casa e se levaron ao meu pai. Había unha rapaza que era Teresa, que lle chamaban Teresa dos Xismes, que lle levaba o almorzo ao meu pai a cadea. O día 13 ou 14 de agosto veu dicindo que a meu pai o habían posto en libertad. O único que nos deixaron sacar da cadea foi o álbum ese de dibuxos que se conoce xa, que se divulgou, no que está tamén Casal, retratado ali, porque Casal o mataron o día 19 e o meu pai o mataron o día 14 de agosto. Hasta ese momento que chegan os meus tíos non estábamos enterados verdadeiramente do que lle había pasado ao meu pai. Bueno, este é un caso de tantos, non? O que conta el. E fala un pouco desa desinformación que había, non? Con todo o que estaba pasando, non? Que se querían que podían matar o pai, non fixera nada, simplemente pola súa ideoloxía. E entón, bueno, pois falanos un pouco deses dous tipos de represión que había, non? Había unha represión oficial, institucionalizada, que eran pois eses xuicios sumarísimos, non? Como lle pasou, por exemplo, a Alexandre Bóveda, dentro da oficialidade dun golpe de Estado, vale? Que sería tamén ilegal, por suposto, e despois estaba outra represión, que era a represión extraoficial, que eran eses paseos, non? Pois eliminaron o 80% das persoas que mataron durante ese estado de guerra, pois era xente que simplemente os sacaban a dar paseos, e eses paseos implicaban a morte. Ese foi o caso de Camilo. Imaginadevos como influe esta traxedia na vida de Isaac, como continúa a súa vida, vai dar un salto, non vai ter que adaptarse a unha nova situación, e el mesmo nos vai contar como siguen os seus días despois desta desgracia. Don José Puente, que era moi amigo da familia, dixo: vir a buscar a Isá e leválo enseguida porque van a ir a buscar, me viñan a buscar a min. Entonces, disfrazado, casi mismo o día 14, se non foi o día 14, foi o día 15, fomos para Coruña. O Castromil, no camiño, tuvo que pararse por 6 veces porque había xente tirada entre a cuneta e o medio do camiño, e xente chorando ali ao lado e gritando, ai, tal. Os mataban para poñer como escarmento, para aterrorizar, e que a xente vira que iba en serio e que alguén que se desmadrara. Estuve medio ano pechado na casa de meu tío, sin salir, en un piso da plaza de Pontevedra, onde vivía el, hasta que pasaron os momentos máis difíciles. E logo despois entrei a traballar nun taller de pintura industrial, o único que podía facer, claro, porque quedamos totalmente arruinados, totalmente desfeitos. Bueno, pois así seguían un pouco os días na vida de Isaac. Vemos como se vai a Coruña, se vai a casa do tío Indalecio e vai estar confinado na bufarda do seu piso durante 6 meses, que eso sí que era un confinamento e non os confinamentos que sufrimos nós agora, nos que podemos ir ao supermercado e facer un montón de cousas. Bueno, vemos un pouco como Isaac pasa de ser un cativo que medra nas liberdades da República a ser un adolescente baixo sospeita. Vemos como se ve toda a súa vida truncada, a súa nai vai perder a vida tamén aos 2 anos, porque, como el contaba noutra entrevista, perde o sentido e vai falecer tamén aos 2 anos, entón el queda totalmente desvalido, totalmente desprotegido, e a súa vida vai dar un cambio, vai cambiar de rumbo. El quería estudar arquitectura, era algo que tiña falado moito co seu pai, pero a arquitectura era unha carreira moi cara, que duraba moitos anos, había que marchar de Galiza, entón finalmente elixe estudar Belas Artes, vai recibir unha beca que o vai levar a Madrid. No ano 1939 trasládase a Madrid e aí vai estudar na Escola de Belas Artes, unha das máis prestixiosas que estamos vendo aí, e aí vai un pouco adentrarse nese mundo da pintura, das artes plásticas, aínda que el xa tiña esa experiencia que acadara no taller do pai, como vimos antes, nacera casi con un pincel nas mans. Entón, a carreira vai acabar aos 3 anos, ao pouco, e vai frecuentar moito o Museo do Prado, que era algo que facían moitos artistas da época para inspirarse ou para coñecer as obras dos grandes artistas que están ali expostos. Entón, vemos un pouco ese
ese estilo da primeira etapa de Isaac, da primeira etapa pictórica, que é un estilo academicista, un estilo clásico, no que predominan as Venus, esas deusas, espidas, mulleres con formas volumétricas, que estaban de moda nesa época, e ao final, isto da pintura era un traballo alimenticio, entón vai vender esas obras á burguesía nesa primeira etapa e vais inspirar en artistas como Goya, estamos vendo a maja desnuda na parte superior e vemos abaixo a versión de Isaac, unha Venus ou unha maja tamén no seu estilo. Tamén vai inspirarse neste outro cadro, que é un cadro do Renacemento italiano, é a Venus de Tiziano, que vedes aí. El vai facer tamén a súa versión desa Venus espida, o que sí que fai é adaptar o fondo, na paisaxe de Tiziano vemos un fondo da época de Tiziano, e o que fai Isaac é facer unha paisaxe coetánea a él, non podería ser das aforas de Madrid do ano 40, máis ou menos. Vai empezar un pouco con ese estilo, pero vai ir evolucionando, e a súa pintura vai tomar co tempo tintes máis políticos ou tintes máis de denuncia, aínda que nunha primeira etapa vai ser unha denuncia encuberta, porque durante a dictadura, como sabedes, había moita censura e non se podía falar de moitos temas. Entón vai intentar meterlle un gol á censura disfrazando estes temas políticos de outras cousas diferentes. Por exemplo, temos aquí esta obra que se titula Os afogados, que en realidade o que quer representar son os fusilados da Guerra Civil. Por iso vedes que eses personaxes que presenta como afogados están sangrando, teñen feridas na cabeza, en realidade é un homenaxe ao seu pai, aínda que o disfraza dun accidente mariño. E vemos aí como personaxe principal ten unha camisa branca. Isto remítenos a outra obra de Goya, que seguro que tedes na mente, que é Os fusilamentos do 3 de maio, aí estamos vendo. Nos fusilamentos do 3 de maio, o protagonista leva unha camisa branca, o protagonista principal, que está sendo apuntado por esa garda francesa no contexto da Guerra da Independencia, e no caso de Isaac, vemos como o protagonista tamén leva esa camisa branca e fai, ademais, a mesma gradación lumínica e utiliza esa regra dos 3 planos, que é unha regra na pintura clásica. Entón, vemos un pouco esa reminiscencia a Goya outra vez, pero, como decía, comeza a aparecer aquí xa a temática política, a temática de denuncia. O pouco, os 10 anos de irse a Madrid, vai ir abandonando os pincéis, ou polo menos como profesión. Vai seguir pintando, pero pintando para amigos, pero vai cambiar un pouco de rumbo, e porén vai seguir pintando, como digo, en ocasións especiais, e vai non facer dunha maneira bastante diferente. Vai ir cambiando totalmente o seu estilo e vai a cadar un estilo máis expresionista. Fixadevos nesta obra, que podemos dicir que é unha das obras que dá título a esta mostra, As miradas de Isaac, no que aquí se intensifican as miradas dos personaxes. Aí vemos o pobo que nos está mirando, que nos está pedindo respostas, están como exaltados, alporizados, todas esas persoas que vemos aí, non deixa de ser tamén unha obra de denuncia, porque toda esa xente está se preguntando cando remata a dictadura. Esa é unha obra dos anos 60, Isaac xa estivera na Argentina, coñecer a obra de artistas como Laxeiro, ca súa estética do granito, que van influenciar bastante, artistas como Maruja Mayo ou como Luis Seoane. Entón, van a facer un pouco achegarse, como decía, ao expresionismo, pero sen abandonar esa temática de denuncia. Un pouco isto en relación á súa pintura, que, como vos decía, vai ir abandonando aos poucos, porque vai tomar unha decisión moi importante no ano 1947, que é volver a Galiza e facer algo por Galiza. El non se sentía moi realizado pintando para a burguesía, vendendo as súas obras, malia que tiña moitísimo éxito. Chegou a expoñer en Roma, chegou a expoñer en Londres, deu clase de arte na Escola de Sant Jordi en Barcelona, pero digamos que el buscaba outra cousa e tiña unha especie de mandato por parte de todos eses galeguistas que coñecera no taller do pai, e tamén tiña que, de alguna maneira, facer xustiza a ese asasinato do pai, e por iso decide trasladarse aquí a Galiza no ano 47 e cambiar de rumbo. Entón, trasládase en concreto ao Castro de Samoedo, en Sada, porque dali era a súa muller. Estamos vendo aí, de feito, unha foto familiar. Carmen Arias era a súa muller, aí xa aparece con un fillo no colo, ese sería o fillo do medio, Rosendo. Isaac é o único personaxe, por certo, que non está mirando a cámara, e a que está detrás da mesa, que ten un vestido de flores, é a súa muller.
Carmen Arias, que é máis coñecida como Mimina. Logo vemos outras dúas mulleres que son as irmás de Mimina, as súas parellas, e o que está á dereita é o caseiro que ten outro cativo no colo. Porque Mimina, os pais de Mimina vivían nun castro, o castro de Samoedo, e os pais de Mimina deixáronlles un galpón ali no castro, bueno, como un baixo, para que nun primeiro momento Isaac montase o taller, e despois vai ser aí donde naza Cerámicas do Castro, que se constitúe no ano 47 e vai abrir no ano 49. Entón, aquí gustaríame falar un pouquiño de Mimina, porque é un personaxe moi importante, pero que, como pasa tantas veces, pois normalmente pasa desapercibido, non? Pois só se fala de Isaac, desa figura imprescindible, pero eu quero comentar que se non fose por ela, pois probablemente ningún dos proxectos ou empreendementos de Isaac se poidese levar a termo, non? Porque ela vai ter moita influencia, ela vai coñecer a Isaac na Coruña, porque vai se formar con Lolita Díaz Baliño, a irmá de Camilo, tía de Isaac, e aí vanse coñecer. E despois vanse reatopar de novo en Madrid, na Escola de San Fernando, ela tamén vai ser alumna, pero vai chegar un momento no que, como pasa, e sobre todo pasaba moito nesta época, vai abandonar todo por Isaac. Era unha prometedora acuarelista, pero vai non deixar todo para casarse, para criar os fillos e para trasladarse de novo ao Castro de Samoedo, en Sada. Porén, vai ser moi importante porque ela vai dirixir en todas as fábricas de cerámica que funda Isaac, e, bueno, que ela tamén vai ser parte fundadora, vai formar a todas as decoradoras, vai ser a coordinadora desa sección de decoración, tamén vai facer moitos dos deseños que se levan a cabo tanto en Cerámicas o Castro, como logo falaremos de Sargadelos, e falaremos tamén da fábrica da Madalena. Así que, bueno, ainda que non vou falar moito máis dela, vai nos acompañar durante toda a visita, vai nos comer sobrevoando ao longo deste discurso. E, bueno, continuamos un pouquiño falando desa primeira fábrica que abren ali en Sada, que sería Cerámicas do Castro, e que vai ser moi exitosa, porque aos 5 anos de abrir ao público xa vai contar con 80 traballadores. Entón, bueno, era unha idea de recuperar o pasado galego, tamén crear unha industria que dé traballo, que este integrada nese lugar, nunha parroquia de Sada, e ese vai ser un pouco o obxectivo. Xusto nese momento, cando están aí traballando nas Cerámicas do Castro, Isaac vai recibir unha chamada da Argentina. E ese momento vai ser moi importante, cando el, no ano 1955, viaxa a Argentina. Isto contarábolo o meu compañeiro Xoán no seguinte vídeo. Durante os anos 50, Isaac vai recibir unha chamada da Argentina, da xente que estaba ali no exilio, xente como Núñez Búa, que lle van a propoñer facer unha copia do que neses anos estaba sendo Cerámicas do Castro, facer unha copia, poñer en marcha unha empresa semellante na Argentina, en La Magdalena. La Magdalena é unha vila que está ao sur de Bos Aires, en a que Isaac vai a ver, por unha banda, a posibilidade de facer cousas a nivel industrial que non podía facer nese momento no Castro, e ademais no Castro tiña un pouco a censura, tiña un pouco o franquismo encima do lombo, e na Magdalena ia ter un pouquinho máis de liberdade, pero sobre todo, el vai ver unha gran posibilidade de entrar en contacto con todo o exilio galego. Principalmente vai entrar en contacto con Seoane, pero tamén con todas as persoas, como Rafael Dieste, como Blanco Amor e demais, que están na Argentina, e sobre todo vai chegar ali e vailles meter na cabeza a idea de que teñen que retornar, de que teñen que tirar pontes con Galicia, porque todo ese legado dos anos 20, dos anos 30, da xeración Nós, do Seminario de Estudios Galegos e máis, é algo que está desaparecendo. Entón, el ten esa vocación de volver a trazar pontes entre Galicia e o exilio argentino. E non só iso, senón que incluso, dende o punto de vista puramente cerámico, é moi curioso porque xa imos poder ver moitas das características fundamentais que tivo o Castro e que vai ter despois tamén Sargadelos. Deseños do propio Isaac, deseños de Seoane, deseños de Laxeiro, cousas que estaban un pouco aí xa no imaginario colectivo. É curioso, porque se en Sargadelos e no Castro temos moitas veces temáticas de corte galego, neste que estamos na Argentina, pois temos unha figura dun pampero, temos uns bailadores de tango, temos cousas bastante curiosas. Esta fábrica de la Magdalena vai a ser a semente sobre a que despois vai medrar o Laboratorio de Formas, con Luis Seoane, con máis personaxes tamén polo medio, pero sobre todo con Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane, que va a dar forma despois a todo esa árbore enorme do Laboratorio de Formas. Desta viaxe que fai Isaac a Argentina, unha parte moi importante vai ser a amizade que traba con Luis Seoane. Luis Seoane, a partir de agora, tamén nos vai ir acompañando durante toda a súa visita. Van ser amigos
inseparables, aínda que non físicamente, porque un estaba en Argentina e outro vai estar aquí, pero sí que van trabar un diálogo, digamos, transatlántico. Hai máis de 100 cartas que están publicadas na rede, que se escribían entre Argentina e Galiza. Eso é como se dentro de 100 anos nos publican a nosos WhatsApps que nos intercambiamos cos nosos colegas. Non sei se isto é moi lícito, pero gracias a eso sabemos como se foi trabando esa amizade, pero tamén como se foron forxando diferentes proxectos que entre os dous van levar a termo. Fixadevos se eran amigos que cando o fillo de Isaac, Camilo, se vai estudar a Argentina, vai estudar ali enxeñería, vai vivir con Luis Seoane, vai pasar o mesmo á inversa. Cando o fillo de Luis Seoane se ven a Galiza, vai vivir con Isaac, así eran como segundos pais. E daqui, como vos decía, van nacer moitísimos proxectos, moitísimas ideas, e vai ser un complemento perfecto, non un tándem perfecto, Isaac e Luis Seoane, dos que seguiremos falando a continuación. Pero agora queríame centrar nunha das facetas de Isaac, que é bastante descoñecida, porque se cadra queda como oculta entre todas as outras, entre Sargadelos, que é moi popular, e todas estas cousas das que imos falando, pero a escrita vai acompañar a Isaac ao longo da súa vida. Por exemplo, vai escribir poesía durante máis de 30 anos, vai escribir tamén dúas obras de teatro, vai escribir tamén ensaio relacionado coa arte, relacionado coa industria, e tamén se vai achegar a un xénero que é a banda deseñada. De feito, vai ser dos primeiros escritores galegos que fai banda deseñada en lingua galega. Isto é algo que probablemente non sabíades, eu tampouco coñecía antes de abordar esta exposición. E quero vos mostrar un pouco como se achega Isaac a ese mundo da banda deseñada, do cómic en galego. Vai non facer dun xeito particular, dun xeito bastante orixinal, porque se vai inspirar nos cartaces de Cego. Os cartaces de Cego, como sabedes, eran esas historias gráficas que acompañaban aos cegos que iban polas feiras tocando a zanfona e que normalmente portaban os lazarillos, os acompañantes. E era unha maneira de traducir ou explicar os romances que cantaban os cegos, que a veces eran un pouco complexos. Entón, achegábanos con esas historias gráficas. Un pouco como a literatura de cordel brasileira, un pouco ese estilo. Bueno, pois o que vai facer Isaac é coller eses cartaces de Cego, darlle unha volta e transformalos en cómics, en banda deseñada en galego nos anos 60. Vai ser dos primeiros, como digo, que o fai na nosa lingua, e aí estamos vendo un que é así dos máis chulos, que se chama A nave espacial. A nave espacial ten como protagonistas a Manuela Canle e o seu home, que os vedes aí na parte central. Eles dous vanse ao espacio nunha nave espacial e resulta que viven no espacio igual que vivían na Terra. Esta é un pouco unha crítica a emigración, a alineación que sufren moitos dos emigrantes que só pensan en enriquecerse, porque a verdade é que Isaac vai levar bastantes decepcións, sobre todo nesa viaxe que fai a Argentina con algúns emigrantes, entón un pouco plasmo aquí neste cómic. Pero vemos un pouco as características gráficas de Isaac, eses ollos, esas miradas intensas que xa víamos na súa pintura, pois tamén nas vemos aquí na súa obra gráfica. Isto non difiere moito dos cómics que se estaban facendo en España no momento, porque Mortadelo e Filemón nace, por exemplo, no ano 58, da man de Ibáñez, e vemos aí recursos que tamén utiliza Isaac nos seus cómics. Ainda que Isaac non imos ver bocadillos, non imos ver eses característicos globos, senón que vai utilizar casi sempre cartela, porque, como decía, estabas achegando desde outra posición, estabas achegando dende os cartaces de Cego, pero non difiere moito deses cómics que estaban xa de moda neses anos 60. E este cómic da nave espacial vai ter tamén unha versión en lenzo. De feito, é unha das obras máis espectaculares que temos exposta aquí nesta mostra. É un tríptico que nos conta un pouco esa historia que víamos no cómic, pero aquí xa nese lenzo, con moitas máis cores, e vemos outra vez esa información. De alguna maneira, a nave espacial, logo vemos como as clases medias na parte central e as clases baixas. E aquí vou facer outra lectura, porque moitas veces as obras de arte teñen diferentes lecturas, esta ten varias, e aquí falamos tamén dunha crítica ao progreso, porque, de alguna maneira, Isaac criticaba o progreso mal entendido. Estamos nun contexto, anos 60, cando fai esta obra, de
carreira espacial entre a URSS e os Estados Unidos, a ver quen chega antes á Lúa. Entón Isaac diu, bueno, sí, estámonos preocupando moito por chegar á Lúa, pero estámonos esquecendo do que está pasando na Terra, que hai moitísimos problemas. Entón pillamos esas clases medias e esas clases baixas no medio dun caos, intuíamos nesas imaxes que había, pois eso, moita decadencia, moita pobreza, porén, pois vemos aí como os dirixentes só pensan en conquistar novos territorios, novos mundos, entón vemos aí como esa postura crítica de Isaac non nos vai abandonar ao longo deste percorrido. Bueno, pasamos xa desta faceta que era máis descoñecida de Isaac, a faceta de escritor, a unha faceta que é das máis populares, en concreto, a recuperación da fábrica de Sargadelos vai ser un dos aspectos máis coñecidos dos que leva a cabo Isaac Díaz Pardo, tamén Luis Seoane, entre outros. Digo recuperación da fábrica de Sargadelos porque Sargadelos xa existira. Sargadelos fora unha fábrica histórica fundada no século XVIII no lugar de Sargadelos, que é unha parroquia do Concello de Cervo. Pero para ilustrarvos un pouco como foi isto dos Sargadelos, como se constituíu ese Sargadelos histórico, temos un vídeo que fixemos in situ, porque nos fomos de excursión e coñecimos un pouco ese lugar tan maravilloso. Escoitade. Estou aquí con Antonio Raimundo Ibáñez, que foi o primeiro fundador de Sargadelos. Non este Sargadelos, que foi fundado por Isaac Díaz Pardo e por Luis Seoane, como sabedes, senón os Sargadelos históricos, Sargadelos do século XIX. Este home, que era asturiano, que era un ilustrado asturiano, pois primeiro foise montando aquí varias empresas na zona, na rexión, aproveitando tamén que estábamos moi ben conectados por vía marítima, con Norte de Europa e demais, foi montando pois unha real empresa de armas e demais, con acuartelamento e todo, e despois meteuse no tema da louza, porque gustaba o tema de facer louza, o estilo de Bristol, que chamaban na época, e fundou unhas primeiras grandes empresas que tivemos en Galicia. O que pasa é que o tema duroulle pouco, porque o pobre home, cando chegou a invasión dos franceses, pois xa non lle foi tan ben e acabaron colgando por afrancesado. Despois a empresa iría pasando de mans en mans ata chegar aos anos 70 do século XIX, que xa pecharía definitivamente, e ata que nos anos 70 do século XX Isaac resucitou todo isto, pois xa desaparecería a marca de Sargadelos. Estas son as ruínas da antiga fábrica de Sargadelos, unha fábrica que foi fundada a finais do século XVIII polo marqués de Sargadelos, don Antonio Raimundo Ibáñez, e que comezou sendo unha fábrica de fundición. A principios do século XIX abriuse unha fábrica dedicada á cerámica que estuvo vixente até o ano 1875. Tempo despois, Isaac Díaz Pardo e Luis Seoane conseguirían que isto se declarase conxunto histórico-artístico, e sería nese momento no que refundaron a fábrica de Sargadelos, abrindo o que se denomina a quinta etapa. Bueno, pois aí estábamos vendo esas ruínas do antigo Sargadelos. Imos ver tamén algunhas pezas, imos comparar algunhas pezas do Sargadelos histórico, deste Sargadelos do século XIX, co Sargadelos moderno, con pezas que se siguen a producir en planta. Entón estamos vendo ese xarrón de 5 dedos, que ten ese estilo Brixton, que estaba tan de moda no XIX. Estamos vendo un prato que se siga a producir na actualidade. Entón, unha das semellanzas é esa característica cor azul cobalto. O azul cobalto do Sargadelos moderno está extraído ou bebe xa do Sargadelos antigo. Porén, o que van facer Luis Seoane e Isaac Díaz Pardo vai ser empregar motivos relacionados co noso pasado, coa nosa tradición. Aí o que estades vendo, esa especie de espiral, pois está extraído dos petróglifos, da arte rupestre da Idade de Bronce galega. E isto non acontece só con esta peza, senón con casi todas as pezas, sobre todo coas pezas de louza. Fixadevos nesta outra, esa baixela que vedes aí, que se denomina baixela monférica, está inspirada na igrexa de Monfero, do mosteiro de Monfero. Non sei se vedes, hai que ir casi cunha lupa, ir ao detalle para poder ver ese motivo, son unha especie de rombos, co que fan é unha abstracción desa figura para plasmala nesa baixela. Entón, ainda que algúns, ou mellor, nos coste identificalos, todas as pezas, ou casi todas, teñen algo que ver con eses motivos do noso pasado, da nosa tradición, pero, por suposto, modernizados ou esquematizados, como vedes aí tamén nesta outra, que é a baixela Vilar de Donas, e que non é máis que ese motivo dese esquema, desa ferraxe, que forma parte da portada desta igrexa románica que está ao paso do Camiño de Santiago por Vilar de Donas.
Así que, bueno, pois vemos un pouco esa diferencia, non, entre as pezas dos sargadelos históricos, as pezas modernas, pero tamén vos quero mostrar como se elabora todo isto, como se fai a porcelana, porque ao mellor para algúns pois é algo coñecido, porque xa tivestes a oportunidade de visitar algunha fábrica de porcelana, pero para outros se cadra é algo novo. E pareceme interesante pois que vexades todo ese proceso de creación dunha peza. Para iso puximos ver o seguinte vídeo. Imos ver dun xeito rápido un pouco como funciona todo o proceso de produción de sargadelos. Imos comezar polas materias primas. O máis sinxelo, primeiro de todo, sería falar do caolín. O caolín é o fundamental de todo isto, un pouco como a fariña coa que se fai todo o proceso. Como vedes, é algo areoso, é algo que mancha bastante as mans, e é a peza fundamental de todo isto. Despois meteríamoslle feldespato, meteríamoslle tamén cuarzo, e o que obteríamos sería ou unha pasta líquida ou ben unha pasta sólida, como esta que teño aquí. Desta, por exemplo, desta pasta sólida é de onde saen os pratos e de onde saen as tazas da produción. Xa iredes seguindo agora todo o proceso da peza ata sair da factoría. Bueno, aí estamos dentro da factoría. Nada, contarvos que o 90% das persoas que traballan aí son mulleres. Eso non é só na actualidade, é dende os anos 70, desde o momento no que se crea a fábrica. Así que vai dar moitísimo traballo a mulleres da zona. Pensade que todos os empreendementos de Isaac, ou ningún dos empreendementos de Isaac, máis ben vai ter finalidade comercial, non? En realidade, ele non quería enriquecerse, sino o que quería era cambiar a realidade social e económica de Galicia. Non esa idea de que a fábrica estivese integrada no lugar, de que traduxese beneficios, non, para a xente da zona, non só económicos, sino culturais, pois vai estar moi presente. De feito, pois contábanos aí nesa visita que cando as escolas da zona, as clases da zona tiñan a excursión de fin de curso, regalaban unha baixela para que puideran sorteala e gañar diñeiro para a excursión. Teñen tamén no exterior unha piscina que funciona casi como piscina pública de Cervo. Os nenos, os cativos da zona van ali. Ou tamén, antigamente, as escolas da zona daban unha clase a semana de cerámica, non? Aprendían a facer porcelana grazas a sargadelos. Bueno, o proceso, aínda que é un proceso industrial, xa estades vendo aí no vídeo, que ten partes bastante manuais, non? Faise con moito cuidado, con moito mimo, por iso tamén acada a calidade que logo podemos ver nas tendas, non? Hai partes como, por exemplo, as asas das tazas, que hai que poñelas a man, con moitísima delicadeza, eso fai que, bueno, pois poidan tardar unha semana en elaborar unha desas pezas. Un traballo, pois, moi cuidado, como decía. Unha parte importante no proceso da porcelana son os fornos, non? As pezas teñen que pasar por 3 fornos diferentes para conseguir esa resistencia, non? Ser o sólida suficiente e acadar ese resultado. Entón, o primeiro forno vai ser un forno de secado, no que as pezas van estar durante 24 horas, logo van pasar, ese sería o primeiro forno, que estades a ver. Aí están tamén os moldes, son moldes de xeso, cos que se traballaba coa pasta líquida, e ese sería o segundo forno, que é un forno tipo mufla, que está a moita máis temperatura. Está a uns 700 grados de temperatura, aí as pezas se acollen máis consistencia, para logo pasar a zona de decoración, que é unha parte tamén importante, que vos dicía que aí Mimina, Carmen Arias tiña moito que ver, porque era a que formaba todas as decoradoras, e segues a facer como se facía antiguamente, con aerógrafo, aí estades vendo, con os vinilos, con esas formas, para poder darlle a decoración ou o debuxo buscado, e aí estáse traballando precisamente con ese azul cobalto. Bueno, aí vedes as pezas con esa cor mate, porque falta unha parte importante do proceso, que é o vidriado. Para iso, por inmersión, sumerxense as pezas nese líquido que estades vendo, aí parece que desaparece o debuxo, pero logo, cando se introduce no último forno, que é o forno de vagonetas, reaparece o debuxo e aparece o vitrificado característico de sargadelos. Esa xa sería a última parte do proceso.
Bueno, estou ao lado dun forno de vagonetas ou un forno continuo que conforma a última parte do proceso da peza que acabamos de ver. Aquí entran as pezas cando xa foron bizcochadas, xa están decoradas e bañadas, e este forno que está a 1400 grados pois fai que o resultado sexa este, non sai a peza vitrificada. Pensade que unha peza como esta pode tardar 7 días en ser elaborada dende o inicio que acabamos de ver ata esta saída do forno. Bueno, pois xa vedes aí todo ese traballo que hai detrás desas pezas de Sargadelos, que logo entendemos mellor cando imos ás tendas, pois os prezos que teñen, incluso, pois a min agora xa me parecen baratos despois de ver todo ese traballo que hai detrás, non? Ademais dos deseños, que non nos paramos a velos, sino xa todo o proceso industrial para elaborar cada unha desas pezas. E pasamos agora a outra das facetas de Isaac, moi interesante, que é o laboratorio de formas. O laboratorio de formas é como unha especie de, podemos decir, institución filosófica do deseño. Foi creado por Luis Seoane e por Isaac no ano 1963 e baixo as premisas deste laboratorio de formas ou baixo ese paraugas no que se encontraban todos os proxectos que fomos vendo ata agora. Por exemplo, a filosofía de Sargadelos, pois está dentro dese ideario do laboratorio de formas. Vou vos ler algúns deses principios, algunhas desas ideas do manifesto, para que vos fagades un pouco unha idea, que di así: o laboratorio de formas, creado en 1963 na Galicia emigrada como vontade dun grupo de exiliados, proponse o estudo das formas desenvolvidas no pasado galego e as que continúan vixentes, testemunha do cansancio producido polos últimos ideais cosmopolitas de algunhas escolas. O laboratorio pretende encontrar nesas formas esquecidas que perviviron durante séculos e nos vestixios herdados as sinais dun propio sistema de expresión. Logo tamén comenta que o laboratorio rexistra un extenso número de intentos e teorías que van dende as de Ruskin a Morris, os racionalistas, constructivistas e productivistas rusos, cos seus biotemas e outros laboratorios, ata as últimas experiencias de Bill, Maldonado, etc., pasando polo exemplo máis coñecido de Occidente, que é a Bauhaus. Estes serían dous deses principios, hai outros puntos que non vos vou ler, pero aquí nomea a Bauhaus, fala desa escola de deseño mítica que foi creada na Alemania do ano 1916, por Walter Gropius, e moitas veces defineuse o laboratorio de formas como unha Bauhaus a galega. En realidade, si ten moito que ver ca Bauhaus, pero imos ver como tamén hai varias diferencias, salvando xa a distancia no tempo, porque o laboratorio de formas é do 63 e a Bauhaus do 16. Entón, imos ver algúns deseños da Bauhaus, deseños moi coñecidos, deseños que se seguen a comercializar a día de hoxe, como esta lámpara. A maioría das formas que se creaban na Bauhaus eran formas racionalistas. Foi como esa primeira experiencia de deseño industrial. Aí estamos vendo esta, que aparentemente é unha forma moi simple, parece un cogumelo, ou, por exemplo, esta cadeira, que tamén sería moi innovadora para o momento, porque, sobre todo, polos materiais, polo metal, polo coiro e por esas formas curvas. Entón, si estamos vendo eses deseños industriais, pero a idea de Isaac e de Luis é un pouco diferente, porque os seus deseños van arrastrar sempre a tradición, van ter un pouco que ver ca nosa historia, igual que víamos con Sargadelos, co noso pasado, cas formas que se viviron aquí antigamente. Entón, vai ter ese cariz un pouco distinto. Eles están un pouco en contra dese cosmopolitismo e van facer o que se denomina formas con patria. Fixadevos nesta cadeira, que é a denominada cadeira antropomórfica, que é un diseño que fai Isaac para todas as tendas de Sargadelos. É moi pequena, seguramente diseñada ao seu tamaño, porque Isaac era bastante baixiño. Está feita de madeira e de aceiro pintado de negro. Foi elaborada polos carpinteiros de Sargadelos. Segue un pouco esa premisa que tiñan eles, que era pensa localmente e actúa globalmente. Entón, sempre no pensamento van estar arrastrando, como dicía, esas formas do noso pasado, porque crían que desta maneira o deseño tería máis valor no futuro. Así que isto un pouco en relación ao laboratorio de formas, estamos esquematizando un pouco todo, porque a verdade é que o traballo de Isaac é inmenso, é casi inabarcable, pero tamén vos quería comentar, se tedes algunha pregunta, algún comentario, pois idvos quedando con el, porque ao final haberá ese turno de preguntas a través do chat de Google, así que podedes, ou do YouTube, perdón, podedes ilo anotando para despois ter ese debate, si tedes interese. E imos agora coa palabra impresa. A palabra impresa fala dun editorial que vai montar tamén Isaac xunto con outra xente, que vai ser Edicioso Castro. Mirade o seguinte.
No ano 1963, o abeiro do Laboratorio de Formas vaise poñer en marcha Edicións do Castro. Edicións do Castro ten un mandato moi claro, ten unha idea moi clara, que é recuperar toda esa literatura, todos eses nomes, toda esa historia que se estaba perdendo por culpa do franquismo, tratar de darlle cabida a todas as persoas que escribían dende o exilio para que poderan publicar aquí, para que poderan ser lidas aquí, e tamén tratar de darlle cabida a xente nova, a xente das novas xeracións, publicando teses, publicando poesía, publicando cousas de xente que estaba aquí sufrindo ese exilio interior. E non só vai estar interesado dentro do campo da literatura, senón que tamén vai a ter un gran interese dentro do mundo das artes plásticas. De feito, iso acabaría cristalizando moi ben dentro do Museo Carlos Maside, pero xa podíamos ver ese interese en diferentes publicacións sobre plástica galega que culminan con estas láminas maravillosas, por exemplo, de Luis Seoane, editadas pola propia Edicións do Castro. Bueno, imos ir xa coa última pata de todo este entramado, de todo este complexo cultural, que vai ser o Museo Carlos Maside. O Museo Carlos Maside foi fundado no ano 1970 no Castro de Samoedo, en Sada, xusto ao lado da fábrica de cerámica, e tiña unha intención moi clara, que era recuperar toda a arte das vanguardas galegas, a arte da República, unha arte que se perdera, que nunca fora exposta aquí, porque moitos dos artistas estaban exiliados ou foran asasinados, entón o que van facer é recuperar todas esas obras ou parte desas obras e crear un edificio para expoñelas. Aí estamos vendo o edificio, que foi diseñado por Andrés Fernández Albalat, que foi o que diseñou todos os edificios do Grupo Sargadelos, que teñen todos un pouco esa mesma estética, aínda que, polo que nos contaban os fillos de Isaac, que son os comisarios desta mostra, o fillo máis novo, Xosé, e Camilo, pois contábanos que realmente as ideas dos edificios eran de Isaac, pero como el non estudara arquitectura e non as podía asinar, pois que de alguna maneira contaba con Andrés Albalat para executar as obras. Ese sería o primeiro museo de arte contemporánea que se crea en Galiza, como dicía, no 1970, e ademais non estaba nunha capital de provincia, non estaba nunha gran cidade, senón que estaba nunha parroquia de Sada, que iso tamén é algo anovador. E o que vai ter a colección é ese percorrido, como decía, polas vanguardas galegas, e esta colección arranca coas máscaras de Castelao, as máscaras orixinais, que son unha maravilla, as máscaras da estrea dos Vellos non deben de namorarse, que tivo lugar en Bos Aires no ano 47. Esas máscaras levábanos os actores e as actrices da obra de teatro, chegaron aquí grazas a un deses actores, que era Ourensá, chamábase Tacholas, que cando retorna a Galiza trae as máscaras con el, Eso é moi típico dos emigrantes que retornan, e logo van a acabar nas mans do museo. Despois destas obras de Castelao, pois vai haber obra recollida nese museo de artistas como Laxeiro, como Maruja Mallo, que estades vendo aí, como Laxeiro, como vos dicía, con esa estética do granito, con esas figuras grotescas tan características del, artista que tamén estivo exiliado en Argentina, ou do propio Luis Seoane, aí estamos vendo algunhas desas obras, con esa obra tan colorista, que ten moita representación no Museo da Coruña, no Museo Luis Seoane. Toda esa colección está aí exposta ao público, podíase visitar, pero tamén unha das propostas dese museo, que era moi orixinal, era facer un museo itinerante, ademais desas funcións estáticas propias dos museos, como pode ser a biblioteca, como pode ser a exposición ou investigación, tamén tiña unhas funcións dinámicas, que era como levar a arte polas vilas, a través da súa barraca, un pouco ao estilo do que facía García Lorca, ca barraca da República, eles pretendían facer o mesmo por todo Galicia, democratizar de alguna maneira a arte. Así que isto era moi innovador e tamén era unha maneira de achegar a arte á xente. Un pouco con esta última pata que vos decía, co Museo Carlos Maside, rematamos a visita ou rematamos esa parte principal, porque agora o que quero é deixarvos un vídeo, outra vez un fragmento desas entrevistas, na que imos ver un pouco, imos coñecer a ética de Isaac, os seus principios, as súas reflexións, como era a súa filosofía, porque me parece moi interesante saber un pouco como pensaba, e vai nos deixar seguramente unhas pautas de comportamento. Incluso en algúns comentarios parece un visionario porque se anticipa o que vai pasar despois ou o que está pasando agora. Así que quero que vexades este último vídeo e logo xa entramos nese momento de debate, se tedes algunha cousiña que comentar. Que eu de artista non teño nada, eu non teño nada, eu adícome
a templar gaitas e a limpiar merdas nas empresas miñas, e iso resbálame moito, iso de artista. Eu non teño nada de académico, Eu son conservador libertario. Conservador porque hai que conservar cousas, non? E libertario é porque non hai que seguir a norma das cousas, ter libertad para actuar nas cousas. E, ademais disso, así non me compromete con nadie, non? Cosas de esquerdas, cosas de dereizas, non? Mire, eu son conservador libertario, entendo a todos e non fago caso de ningún. O problema do mundo, fundamentalmente, non é un problema de dereitas, nin un problema de esquerdas, nin un problema de... Non, creo que o problema é un problema de honestidade. Eu coido que a ética é o principal problema que temos no mundo. Esa red que supone internet y supone todo lo que hay. La red es esa. Sí. Realmente es una red de verdad. Estamos dentro de esa red, cazados para comunicarnos unos con los otros. Porque no vas a conseguir hacer una revolución a través de internet. No, eso no. Precisamente esa red es la que te va a impedir que tú estés pensando en transformar el mundo, en hacerlo mejor. Posiblemente no tiene. Yo creo que tampoco tiene solución. No tiene solución ninguna. Este planeta que temos, eu penso que máis ben o estamos escarallando, non? Se durara o mundo e pasara outros séculos, este século se iba a conocer polo século da basura. Estábamos totalmente de acordo que hai que facer un mundo novo, porque este mundo que temos non conduce a ninguna cousa boa. Se non, xa veredes, que sodes novos, xa veredes como haberá bastantes problemas, non? Todas as civilizacións tuveron o seu arte, e a arte era fundamental na evolución da cultura, porque a cultura non é solamente a literatura, a poesía, a filosofía, é que a cultura tamén é a economía, é a labor social que se paga, é a arquitectura, é todo eso, a cultura é todo. A cultura non é nada máis que recoller o que é unha civilización, É dicir, cultura é todo o que non é naturaleza. A primeira pregunta non é retórica, é de verdade. Que tal está? Vivo. Como se encontra? Vivo, estou vivo todavía, parece, Bueno, con estas reflexións, con esta lucidez, deixábanos Isaac Díaz Pardo, e con estas verbas rematamos a visita. Bueno, esa pregunta que contestaba o presentador da TVG, que tal estás, dicía estou vivo, era algo que levaba contestando toda a vida, porque eu creo que sempre tivo esa sensación de vivir provisionalmente, de estar aí na corda frouxa, en contra do sistema. Foi unha persoa, pois iso, que o deu, como vimos ao longo da visita, que o deu todo por Galiza, e, bueno, pois dende a perda do pai, dende esa traxedia ata os seus últimos días, pois sufreu moito e fixo moitísimo por todos nós, así que creo que é importante reivindicar a súa figura, que non caia no esquecemento. E agora, pois, se tedes algunhas preguntas, pois adiante, e se non temos preguntas, pois ímonos despedindo. Bueno, me parece que non hai preguntas no chat. Daquela nada, darvos as grazas por estar aí ao outro lado, foi un verdadeiro prazer pola miña banda, nada, agardo vervos de maneira presencial, tanto visitando esta exposición como as outras que temos. Neste momento temos unha exposición da Fundación RAC, de arte contemporánea, Os brancos segredos do seu ventre, e logo temos Faraón rei de Exipto, que é unha exposición de La Caixa en colaboración co British Museum, que tamén está moi ben, así que non perdades a oportunidade de visitalas. E nada, xa me despido, moitísimas grazas.